Alcaldes e representantes institucionais dos concellos que conforman o territorio da denominación de orixe Ribeiro mantiveron unha xuntanza de traballo no Concello de Ribadavia, na que aprobaron unha declaración institucional de apoio á Feira do Viño do Ribeiro. Na declaración institucional consensuada, os alcaldes da comarca convidaron a toda a cidadanía da comarca do Ribeiro e a todo o sector vitivinícola a participar de xeito activo na 57ª edición da Feira do Viño do Ribeiro, que se celebrará os días 1, 2 e 3 de maio de 2020 para continuar contribuindo a dignificar o traballo de tantas e tantas persoas que teñen centrado unha parte importante da súa vida en engrandecer o nome do Ribeiro. Ademais, na reunión celebrada, os alcaldes da comarca acordaron constituír un grupo permanente de traballo para chegar propostas encamiñadas a afrontar os retos de futuro da comarca do Ribeiro, entre os que destaca de xeito fundamental recuperar o viño como motor económico da comarca e como peza fundamental para fixar poboación nos concellos da comarca.